O sexto Campeonato de España de catas a cegas por equipos celebrarase en Cambados esta vindeira fin de semana. Este próximo fin de semana, venres e sábado, pois se vai a celebrar unha programación de actividades onde vamos a ter aquí os 200 mellores sumilleres de España en Cambados esta fin de semana, e hai toda unha serie de eventos que temos preparados. Outra das claves da relevancia deste campeonato é o seu alcance internacional. De aquí sairá o representante de España pro Campeonato do Mundo que se vai celebrar en Francia no mes de outubro. Veñen casi 200 sumilleres, sobre todo, enólogos, xente do mundo do viño de toda España, que van a competir por ganar esa plaza que lle dé o título de campeón de España de cata e así mismo tamén a posibilidade de ser o representante español no Campeonato do Mundo que se vai a realizar en Francia. No concurso desta fin de semana en Cambados, os participantes terán que catar e adiviñar 8 viños. Van a ter que poñer pois cal é a súa variedade, o seu origen, o seu país, denominación de orixen, o añada. Entonces é un concurso que parece complicado, pero no fondo a sistemática é moi fácil, non? Teñen o equipo que máis puntuación teña en cada viño, pois vai a ser o que ao final teña o título de campeón de España, non? Vai haber premios para os 3 primeiros equipos. O campeonato será aberto, calquera persoa poderá se achegar ao Salón Peña para observar como se desenvolven as probas. Ali tamén haberá un túnel do viño coa colaboración de distintas adegas. Non vai ser un túnel do viño como se fai aquí na Festa do Albariño, vai ser un túnel do viño máis pequeno, con menos bodegas, pero, bueno, que é algo que calquer persona vai poder ali probar algún viño, que, bueno, que queremos tamén que isto non só sea para sumilleres, que incluso calquer persona que sea de Cambados pode ir ali, ver, incluso probar un viño do túnel do viño. Co apoio da Mancomunidade do Salnés, que está a colaborar co Concello na organización, os participantes poderán gozar tamén dun paseo en catamarán pola ría da Arousa, o que permitirá promocionar o destino turístico entre os catadores.